Irmás e irmáns galego, dende Ortega lo Miño. Este programa. Ai Galicia feire, Galicia querida, foron moitos anos sin poder falar. Joder, gallego, esto no me lo esperaba yo de ti, ¿eh? Es español. Cantai galegos, a idea santa, la independencia, la nosa patria. Lembra, lembra o 5 de novembro. O complot e a traizón sen par. $10 was... Lembrácenos. A orde máis sinxela que pode dar un rei. Lembrade por que morremos. Españoles para que Galiza nos dan a zonzón. Non son foron do PP, foi a colonización. Benvindas a Lembra, o programa do Galiza Libre para resgatarmos a historia que non nos contaron. A historia silenciada pola narrativa oficial do regime español. A historia desde aquí, en baixo e á esquerda. Ya non calamos, ni claudicamos, ya. Deixa tempo de erguer a liberdade, de sair deste noxo e deste abismo. Nesta cuarta-feira, 23 de abril, a Xunta Electoral Provincial da Coruña prohibiu a celebración dos actos cos que a plataforma Vía Galega quería homenaxear os mártires de Carral e lembrar o goberno galego de Faraldo e Terrazo. Por iso lles queremos dedicar ás irmás e aos irmáus de Vía Galega este primeiro programa en que comezar a lembrar polo principio, a Revolución Galega de 1846. Preza e alegría, é o tempo do combate do clamor. Reducida a levantamento liberal español con pequenos recendos enxebles nos libros de texto, ímonos tentar mergullar nela á procura da nosa verdade. Baixo este ceo purísimo de abril. Para iso, contaremos con Xurxo Martínez, doutor en Filoloxía Galega, cunha tese centrada no periódico regionalista La Oliva, autor de Galicia ante todo, páxinas esquecidas do Rexurdimento, 1840-1853, e especialista nese primeiro galeguismo do século XIX. Antes de focarnos no concreto, cumpre entendermos o marco histórico en que nos estamos a mover, a Europa de comezos do XIX. O que destacaría, porque temos que resumir moito para falar de todos os cambios que suceden nese período, poderíamos, digamos, acortar ou agrupar en tres grandes trocos. O primeiro gran troco é o político-económico, que é o paso do feudalismo, un tardo feudalismo, ao liberalismo. Primeiro a experiencia inglesa do século XVII, e isto fundamentalmente que sucede coa Francia revolucionaria e o impacto que ten na Europa continental. Tanto económico como político, porque moitas veces se fala dos dereitos, a declaración dos dereitos do home, de outra serie de liberdades civis, que nos atende tamén o cambio que se está producindo no cambio, digamos, na sustitución das clases dirixentes, é dicir, o ascenso da burguesía como clase dirixente e, por lo tanto, a súa forma de entender a economía e a produción dos recursos, do mercado e do comercio. Logo hai outro troco, que é o troco estético-cultural. Pasaríamos do clasicismo, neoclasicismo, ao romanticismo. Moitas veces a xente ten, ou hai investigadores que interpretan que o cambio, que a aparición do romanticismo supón unha reacción ao racionalismo e fundamentalmente á ilustración. De certa maneira é verdade, pero tamén ten outro punto positivo o romanticismo, digamos, dende un punto de vista ideolóxico, e que o romanticismo lle inclúe, digamos, un engado de que non hai nada imposible. Isto é moi importante, non? Logo hai diferentes personalidades, escritores, etcétera, da época romántica que adquiren un papel, digamos, do que poderíamos entender hoxe como intelectual, é dicir, quen escribe, pero tamén quen se compromete. Por exemplo, Lord Byron, que é, digamos, o exemplo máis coñecido daquela época, un gran poeta do romanticismo inglés, de finais do XVIII e inicios do XIX, que vai combater militarmente contra a ocupación de Grecia e morre na batalla da liberdade de Grecia.
hai máis escritores, pero podemos deixar un pouco neste exemplo. Por lo tanto, no romanticismo ten unha parte, digamos, que efectivamente de cuestionamento dunha ilustración ás veces chegada ao límite. Por exemplo, para que se me entenda, ilustrados que defendían que a conversión do sangue de Cristo en viño era porque Cristo era un gran químico, porque será a necesidade de tratar de entender racionalmente incluso a fe. Entón, isto tamén producía, bueno, como toda a historia, non? Se trae unha dialéctica en que se discuten uns e os outros. E o terceiro gran troco é o identitario. Cando cae a monarquía e cae o absolutismo, emerxe a nación nos termos que se utilizan naquel momento. A ilustración fundamentalmente francesa, pero tamén o que sucedera en Estados Unidos coa Declaración de Independencia e outros movimentos do liberalismo. A emerxencia do nacionalismo da nación implica, por tanto, definir que é a nación. Entón, aí hai un cambio, porque xa non é o rei o que constitúe o Estado, é a nación o que constitúe o Estado e, por tanto, nace o que se coñece como Estados-nacións. E isto é moi interesante porque, digamos que se comeza a traballar máis, xa estaba traballado na época da Ilustración, pero agora, digamos, con moito máis interese político, a cuestión das orixes nacionais. Isto é moi importante, porque xa non procedemos de Adán e Eva, nin a historia religiosa, nin a historia monárquica, nin a eclesiástica. Ahora hai que explicar por que Francia, por exemplo, cando inicios do XIX, reivindica o pasado celta. E incluso estética e culturalmente tamén se pode percibir a través dun libro, de maneira simbólica, que son Los Miserables de Víctor Hugo, autor do romanticismo, un dos grandes autores da literatura francesa. Bueno, pues Os Miserables de Víctor Hugo é unha obra dun, digamos, romanticismo social, dun certo realismo social, en que a loita dos que non teñen nada fronte ao poder que oprime. Bueno, isto é unha época que hai que mirar con moita atención. Tamén aparece o neocatolicismo de Lamennais, por exemplo, de Lamartine. Bueno, hai unha serie de factores que influen a que a causa social sexa un ingrediente central da Revolución de 1848 no contexto europeo. En 1845 foi un ano fatídico para toda a populación galega, fulcral para entender o resto do século. Moitos historiadores sitúan nel a aparición real do moderno Estado español a partir da Constitución moderada de Narváez, que se aproba nese momento. É o ano da praga irlandesa da pataca, que causou estragos en toda a Europa. Ninguén dubida de que a proclamación da Segunda República Francesa ou a tentativa de unificación liberal alemá no mesmo ano 1848 se alicerzaron na desesperación popular que causaran as más colleitas a partir dese terrível 1845. Ese estoupido revolucionario é coñecido como a Primavera dos Povos. A fame fai mal, e por iso dicía Carlos III que coa fame non quería ren. Que o digan senón os motíns de 1846 en todas as vilas do litoral da Galiza, vale a presión militar que daquela se experimentaba e o carácter dócil e pacífico dos seus habitantes. La Oliva, 23 de agosto de 1856. A historia portuguesa recoñece o peso de Sandazo na Revolución de María da Fonte, simultánea da galega de 1846. Viva María da Fonte, viva María da Fonte, com as pistolas na mão, com as pistolas na mão, para matar os cabrais, para matar os cabrais, que são falsos à nação, que são falsos à nação. O cliché colonial da oficialidade histórica, en que a parte máis española do alzamento, a militar, é a racional, a liberal, a política, frente ás arroutadas identitarias e románticas do provincialismo, esboróase ao repararmos en Ramón de la Sagra. Este coruñés, Quencho de XIX galego, era o padriño ideolóxico da xeración de mozos provincialistas. Foi fundador del Porvenir, o periódico galegista que dirixiu Faraldo. Vamos a ver, de la Sagra, nese ano, no ano 48, él escribe un texto, hai un manifesto, non sei se está na biblioteca ou no arquivo da biblioteca inglesa, británica ou francesa,
pero hai un texto dirixido aos obreiros escrito por Ramón de la Sagra, en francés. Ele era moi amigo de Proudhon. De feito, el colabora con Proudhon na creación do Banco do Pobo, unha especie de experiencia previa, ¿no?, financiera entre os anarquistas, fundamentalmente, o socialismo utópico de Proudhon. Bueno, hai que dir tamén que se relaciona nesa época con Engels, ¿no?, e con Marx, na época en que coinciden ese período en que están estes dous homes ali en París. Bueno, o interesante da figura de la Sagra é que é un deses elementos que fían xa no contexto galego a relación da ilustración galega coa xeración de 1846. É un deses nomes imprescindibles para entender a continuidade dun pensamento e a súa evolución en Galicia. Claro, a experiencia que de la Sagra toma como científico, que ten unha gran relevancia cando está na illa de Cuba, por exemplo, pero sobre todo na súa relación con Europa, co que está sucedendo en Europa, é moi importante cando el, por exemplo, escribe en El Porvenir, no ano 45, ou cando escribe posteriormente en La Oliva, en 1856. Digamos que ele exerce un certo magisterio sobre toda esta xeración, tanto de Faraldo e compañía, Neira de Mosquera, etc., no 46, como despois Hora de Murguía, Aguirre, Rosalía, etc., no 56. Claro, é un home que despois xa é diputado no 54 nas Cortes, logo pero xa está, digamos, moi moderado. Xa que hai unha especie de catolicismo, un pouco transnoitado, etc. Pero é un tipo, unha persoa moi interesante para estudar ese elo entre a xeración dos ilustrados e a xeración dos provincialistas. Non queremos ser máis que galegos, díxose daquela, e os que o dixeron danlle silencio as súas palabras se non posúen apenas unha para lles lembrar aos vencedores de hoxe aqueles tempos en que eran vencidos. Deuse o grito de liberdade, tremelearon as bandeiras revolucionarias, cintilaron ao seu redor os fusís dos insurretos, resoaron os himnos que os levarían á vitoria. Espallouse dunha beira a outra da provincia o lume da santa rebelión, e parecía que un anxo guiaba aquelas entusiastas lexións. A súa primeira batalla foi a súa primeira vitoria. Traidor sorriso da fortuna que os parecía arrufar para os desleixar despois no malfadado día da derrota. Era eu cativo cando ese berro de liberdade feriu os meus ouvidos e me estarreceu o corazón. Eu seguía-os co pensamento por onde marchaban. Eu oraba pola súa sorte como un pobre orfo ora sobre a tomba de seus pais. Señor, clamaba, dalles un raio de luz e guíaos para a vitoria, como guiabas o pobo de Israel contra os seus opresores. Non os abandones, Señor. Eu vinos xenerosos o día do seu triunfo e vinos altivos o día da súa desgrasa, porque as súas almas eran almas de heróis. Asistín co corazón oprimido pola incerteza á última batalla. Eu vin ergerse a bandeira branca da paz sobre os cadáveres dos vencidos e dos vencedores. Eu ouvín o cantar do inimigo entoado sobre o sangue dos meus irmãos, nos seus mesmos lares desertos xa, e sentino perderse entre as enjurras do vento das miñas montañas. Eu vin todo isto, mas non puden secar as súas vaguas, deitadas no estreito recinto dunha prisón onde aguardaban como bálsamo da paz a morte dos mártires. Manuel Murguía, La Oliva, abril de 1856. As independencias latinoamericanas serían incomprensíveis sen as sociedades de amigos do país que foron abrollando polo continente durante a Ilustración e que espallaron o americanismo. Contra a versión oficial, que atrasa o nacimento do galeguismo até a metade do XIX, cumpre procurarmos nesa mesma entidade do século XVIII a súa orixe. A veces aquí se poñen unha especie de marcos que sacralizan como se fose alguén a visualos. Isto non funciona así, ¿no? A historia nunca ten un corte limpo. Isto é un principio, non son historiador, pero bueno, na medida en que teño traballado neste ámbito, é unha forma que teño de achegarme a historia, que é quitarme todo tipo de marcos temporais sacralizados, porque a historia non ten ni un só corte limpo. Todo é un contacto entre cousas, reaccións, confidencias, procesos revolucionarios, contrarrevolucionarios, etc.
Entón, é imposible explicar 1841 ou 1840 da primeira xeración provincialista se non se sabe que pasou antes, non? Por que sucedía nas súas cabezas? Naceron da nada? Isto é imposible. Entón, que facemos? Ir cara atrás. E unha das formas que teño, polo menos eu e outros investigadores, de estudiar este proceso do pensamento é facer un estudio de asociabilidade. É dicir, coller os personaxes e estudar como se relacionaban, as formas de relacionarse e os lugares onde se relacionaban. Bueno. Entón, cando vai ata 1784, atopa a Real Sociedade Económica de Amigos do País. Aí atopa un home que é Pedro Antonio Sánchez Beaumonde, que é un dos seus principais promotores, e vai ser un dos protectores, por exemplo, de Matemático Rodríguez, de Boado e de outros que xogaron un papel importante nas revolucións posteriores. Sánchez Beaumonde doa a súa biblioteca personal ao Real Consulado da Coruña, onde está a burguesía máis importante de Galicia naquel contexto, e onde tamén se reúnen ilustrados importantes, como Cornide e outros daquela zona. Quen se encarga de facer o trámite de, digamos, da entrega dos libros é Suárez Freire, o boticario. E este boticario tiña unha tertulia, un parladoiro na súa rebotica, ali na Praza da Burriquita de Santiago, que fora coñecido como la esquina del combate, como le chamou Cotarero Valledor, los rojos de antaño. Estamos de 1784, xa saltamos a 1800 máis ou menos 10, máis ou menos. Quen se reúnen ali? Pois, por exemplo, Ramón de la Sagra. E acuden outros. E estes van ser despois os que van ser os pais intelectuais da Revolución de 1846. Se coñecemos estes personaxes e facemos ese seguimento, logo temos que facer o acompañamento das ideas para ver que, a parte da relación personal, xa unha certa, digamos, evolución do pensamento dos mesmos raíz. E eu penso que sí, porque unhas cousas que centran a súa actividade sempre é o progreso material e intelectual de Galicia. Eu creo que tendo este, que é un objetivo moi xeral, pero que delimita, e o que importa é como se configura e como se construye a idea de nación a partir da delimitación de que somos nós e que son eles. E eu creo que isto xa empeza dende esta época de substrato. Galicia non debes chamarte nunca española. Pregúntanos la región de onde tiramos que o regionalismo é novo na Galiza e para probarnos a súa antigüidade, dinos que a Xunta Central quixo há máis de 40 anos proclamar a independencia da Galiza e que en 1846 a Xunta de Compostela dicía: non queremos ser unha colonia da corte. El Correo Gallego, 15 de decembro de 1886. Os libros dos ilustrados franceses, de Rousseau, libros de Smith, de Inglaterra, de Locke, viñen por barco a Galicia no século XVIII e está documentado requisas da Inquisición de libros que se estaban lendo, os cuartos prohibidos. Había curas que tiñan, digamos, licencia para ler libros prohibidos, supostamente, porque ao ler sabían de que iban ao rollo, entonces, por tanto, teñan que facer o contraargumentario. Pero logo había os libros que chegaban de maneira clandestina, e está documentado. Os barcos pesqueiros, mira, había un caso moi famoso duns barcos que facían a costeira do Cantábrico, non acordo a que iban. Chegaban a Bayona Francesa na época da Revolución. E os tipos trouxeron nas bodegas do barco, entre os peixes, os libros. Descargaron en Muros e de Muros a Santiago. Galicia está plagado de libros de ilustración, de economistas liberais, etc. Pois non, todo chegan de Madrid cando publican tal periódico. Nada, pois ben. E se os barcos, cando iban aquí, os nosos paisanos, no absolutismo, chegaban a Inglaterra e baixaban en terra e vean o que había en Inglaterra, como non iba a tomar un capitán de navío conciencia da diferencia que había? Vamos a ver, eran tontos ou que era? Chega a Inglaterra e pode facer un café, falar o que le saga dos huevos e beber o que saga das narices. E chega a Galicia e aquí todo, la iglesia, la Inquisición, la persecución. Que pasa? Que non funciona na conciencia, non? Eran tontos. A idea de que a comunicación a Galicia chegaba por e a través da meseta é falsa. A principal vía de comunicación de Galicia no XIX foi o mar, tanto para Europa continental como para Inglaterra, como posteriormente para América. Sempre foi o mar. Aquí se traduciu antes ao xián
que nas revistas de Madrid, joder, que tamén lín aí non sei que tío e decía, no, el primero, pero si estaba aquí publicado en Galicia, xa estaba traducido, joder, as primeras páginas. Soledad sobre ruinas, sangre en el trigo, rojo y amarillo. Apenas 36 anos antes da Revolución Galega, coa península invadida por Napoleón, o Cabildo de Buenos Aires nomeara unha xunta para axudar á loita contra os franceses e seguir a apoiar o rei español Fernando VII, como fixeran os outros territorios de España. A Revolución de Maio argentina produciuse daquela contra a invasión napoleónica do Imperio Español. Só andando o tempo se descubriría independentista ao recuperar o poder o monarca hispano e negárense aos sometimentos coloniais, xa preñes de ideas republicanas e liberais. Historia se cayó, como se caen las... A estrategia de todos os separatistas latinoamericanos foi aproveitar o apelo a un movimento de ámbito español para alicerzaren a súa soberanía na práctica e proclamala despois abertamente. Galiza tamén se autoorganizou como reino sen rei contra o francés e durante case 2 anos axiu de xeito independente. Esta experiencia resulta fundamental para entender os procesos de nacionalización nos territorios do antigo Imperio Hispánico. Sí, a guerra contra os francés é moi importante. Isto é tamén, nesta idea de mover estes marcos sacralizados sobre o provincialismo, hai que situarse nas Cortes de Cádiz. Hai un investigador valenciano chamado, creo que é José Ramón Segarra e Estarellas, que estudia o termo provincialismo nesta época. E o provincialismo discútese nas Cortes de Cádiz de 1810. Si o provincialismo non nace en Galicia, ou non, en Galicia non chega no 40, non. É que isto está se discutindo no maior órgano legislativo e executivo daquel momento do Estado español, que son as Cortes de Cádiz. Por que se discute? Porque as colonias americanas reclaman o provincialismo, é dicir, unha especie de autonomía. Quen se suma a iso? Os vellos, digamos, absolutistas reformulados para manter os foros e os privilexios dos reinos históricos. Aquí non funciona unha identidade. Non vou defender o reino de Aragón porque son aragonesista. Defendo o reino de Aragón porque me favorece os meus privilexios como clase social, aristócratas, clerecía, etc. Este tema, por exemplo, o concepto de provincialismo está nas actas dos debates das Cortes de Cádiz. Isto chega a Galicia. Isto discútese en Galicia. Porque hai diputados que son en representación, digamos, das provincias galegas. Isto é un tema, por tanto, que hai que ter en conta o que falábamos anteriormente da evolución do pensamento, do provincialismo e dos debates que, de alguma maneira, condicionan os debates dos galegos. Por outra parte, cando os franceses chegan aquí, o exército, digamos, español retírase do territorio galego para defender, digamos así, moi xeralmente, pero, bueno, para que tamén sintéticamente, para defender, digamos, as zonas interiores e deixan a Galicia, bueno, digamos, mar aberto, ¿no?, para que entren os franceses. Que provoca isto? Que teña que ser a xente que leva adiante a autoorganización popular, que é a aparición da guerrilla, que é unha experiencia novidosa. Tampouco hai que olvidar que a guerrilla non existía, digamos, no século XVIII, que habían guerras entre exércitos. Logo podía haber algún tipo de, bueno, pues un grupo de xente que ataca en un momento determinado, nun camiño, etc. Pero aquí hai unha organización militar, que é a guerrilla. E esta guerrilla está formada fundamentalmente por baixa clerecía, fidalguía e despois algúns membros, digamos, da paisanaxe. Non moitos, tampouco podemos idealizalo, pero sí que é certo que algúns participan. Hai un libro que sacou hai pouco un investigador, José Ramón Veiga, sobre o tránsito do antigo réximo liberalismo das provincias de Lugo e Mondoñedo. Recomendo ese libro para darse conta, digamos, de maneira positiva de como se configuran as xuntas locais e que papel teñen, por exemplo, os labregos. Porque tamén nos permite ver como determinada clase social vai participando en política. Cousa que, claro, antes eso era imposible de pensar. Ademais disto, existía o reino. E o reino tiña unha xunta de goberno. Era unha especie de órgano consultivo porque non tiña funcións legislativas. Simplemente reuníanse representantes das antigas 7 provincias de Galicia
discutían sobre cousas e facíanlle propostas ao rei. Pois dende os problemas da industria artesanal, do coiro, do liño, etc., reivindicacións de comercio con América, bueno, cousas consultivas que lle trasladaban ao rei e logo o rei decidía. Pero cando España está ocupada e Galicia está liberada, o reino adopta un órgano de goberno propio. E durante ano e medio, casi 2, esta xunta de goberno actúa de maneira independente, absolutamente independente. De tal maneira que mantén relacións internacionais con Inglaterra e con Portugal. Hai unha especie de parafernalia ou de protocolo cando se reúne a xunta. Aí teñen que pasar por medio dos soldados, vístense dunha certa maneira, hai unha certa, digamos, ritos cando se reúne o goberno, e toman decisións que sí que teñen influencia directa no goberno do país. Cando se vai crear a Xunta, non me acordo se é a Suprema ou a Xunta Central de España, inmediatamente a Xunta Galega súmase, porque tamén hai que entenderlo no contexto de época. A guerra é contra o francés e que volva Fernando VII aceptando, claro está, a Constitución para os liberais e para os absolutistas, por supuesto, cargándose a Constitución. Isto simbólicamente é moi interesante, porque permite que determinadas élites, fundamentalmente burguesas e fidalgas, conciban que a súa decisión, que teñen poder de decisión. E, por tanto, o poder que ven de Deus non se transmite a través do rei e chega a unha xunta, sino que o poder de Deus chega a través da xunta. Isto é un cambio revolucionario para ese momento. Os debates que había nas cortes, porque os diputados das colonias de ultramar o que reivindican é o provincialismo, entón se produce un debate de la hostia, e curiosamente é o liberalismo español que nega ese provincialismo, porque eles están creando a nación, que é o mesmo que está pasando en Francia, que ten certa lógica, que dicen, aí non podemos pensar tampouco nun enfrontamento entre nacionalismos, porque non existía esa idea, e aparte, bueno, desde o meu punto de vista, a nación é unha construción, non é unha especie de orixe étnica do pasado, na miña opinión. A nación é un construto humano, e nos interpretamos determinadas cuestións arqueolóxicas, patrimoniais, lingüísticas, etc., dende esa perspectiva da construción da nación. Entón, naquele momento, os liberais, nesa idea de romper coa España monárquica, da Inquisición, etc., teñen que formar un novo mundo. Entón, siguen o sempre francés, fundamentalmente, que crear a nación francesa, pois en España a nación española. Pero claro, é que o problema que tiña Francia co que tiña respecto de España é que aquí o tema dos reinos estaba moi, moi afincado. En que existise o poder supremo do rei, Valencia tiña uns foros, Euskadi tiña uns foros, Navarra tiña uns foros, existían xuntas en negociación consultiva nos distintos reinos, como é o caso de Galicia, no caso de Aragón. Bueno, eso cando rompe, hai xente que dice, a mí non me quites o que ten. A ver os sucesos despois da Guerra de Independencia, da guerra contra os franceses, en que a posibilidade, digamos, de proclamar a independencia de Galicia está no hai. Hai un cura, as memorias do cura Pose, fala disto. Espocimina, que é o home da condesa de Espocimina, de Juana de Vega, que é unha muller que ten unha gran trascendencia posterior, digamos, é unha onde nas casa dela é onde se conxura a Revolución do 46, isto non sei se tamén se sabe ou non, pero Solís, antes de marchar cara a Lugo, reúnese con Juana de Vega no seu salón da Coruña. Juana de Vega era a muller cabeza visible en toda a Coruña do progresismo, ali pasaba todo Cristo. E Juana de Vega vai ser a educadora de Concepción Arenal. Por exemplo, el álbum de la Caridad está impreso no taller do hospicio que está pagado por Juana de Vega. É unha muller con unha historia fascinante, non? Bueno, pues, o seu home, o general Espocimina, tamén é acusado nun intento de levantamento que se produce en Galicia de querer proclamar a chamanlle República, porque tamén é unha forma de acusalo con máis dureza, non? Con máis carga, pero sí que se fala de que se quere producir un levantamento en Galicia. No 20, Boado, na xunta de Monforte, na xunta revolucionaria de Monforte, tamén propón que se declare, digamos, a soberanía da xunta galega fronte a España. É constante, porque eu creo que a pegada da guerra contra os franceses foi moi fuerte. Pero claro, a veces temos que facer exercicios de imaginismo histórico, con todos os riscos que implica, porque unha cousa é imaginalo, pero antes de escribirlo hai que documentalo. Hai xente que imagina e escribe. Pero bueno, se facemos o exercicio de imaginalo e logo documentamos,
En que se beneficiou a burguesía da Coruña durante eses 2 anos, en que foron independentes? Iso que velo nun papel. Entón, claro, cando tú ves que comercian con Inglaterra e hai librecambismo, e cando chega o poder de Fernando VII dice, no, aquí hai monopolio, eles perden. Way hey, and up she rises, way hey, and up she rises, way hey, and up she rises early in the morning. Outro paralelismo curioso coas independencias latinoamericanas constitúe a sombra británica que se abeirou. No noso caso, o barco ateijado de armas para o goberno galego que zarpou de Inglaterra e que a Armada Española detivo na ría de Vigo. A nova da sublevazón da escuadriña solenizouse con verdadeira fruizón en todo o territorio galego, porque este acontecimento agoiraba que o vapor aguardado en Vigo, carregado de fusís procedentes de Londres, non encontraría o menor obstáculo para a entrega. De Támansi e Gastón, El Correo Gallego, 8 de febreiro de 1904. Xogar, perder, pagar, a lei que só ti faz. El Porvenir, o semanario que dirixía Faraldo e no que escribían todos os galeguistas, foi fechado pola censura abafante do regime moderado español. Só durou 6 meses daquele horrible 1845. No coñecido número en que se fai referencia ao mapa da Galiza acabado de elaborar por Fontán, aparecen unhas manifestacións que preludian o que aconteceu o ano seguinte. Faraldo, que é quen escreve, lamenta non poder falar claramente do que promoven os protosoberanistas. Aínda non chegou o momento de revelar todo o que pensamos sobre o pobo galego. As palabras que as expresan serían fatais para quen tivera o destemido arrouto de as anunciar. Hai frases que significan unha sentenza de morte para os seus autores. Porén, sí que tenta insinuar esa fórmula que lles ensina aos galegos todo o que lles cumpre coñecer para que a Galiza chegue ao alto destino que os séculos prepararon, e que pasa por un vasto plano de guerra contra esa impúdica Babilonia que nos nega até o restroballo dos seus festíns. Lembremos que na Biblia, Babilonia é potencia estranxeira que somete o pobo elexido. Todo, pois, se resume en unha soa palabra que excita emocións tan elevadas como os cantos de Fósculo. Este Hugo Fósculo, alén de poeta case contemporáneo, é un nacionalista italiano que non dubida en empuñar as armas pola independencia contra o Imperio Austríaco. Por último, Faraldo, ollando o mapa de Fontán, o mapa do vasto país que os suevos fixeron independente, pregúntase como ese corpo robusto da Galiza non pon en azón os seus fortes brazos para dar saída á enerxía do espírito. Se reparamos en que quen iso escreve acaba sendo o secretario da rebelde Xunta Superior do Goberno da Galiza poucos meses despois, cal sería esa palabra clarificadora que resume todo e que ten que agochar? Considerouse, máis que un pronunciamento militar en reclamación dunha reforma política, un levantamento provincial en contra da metrópole. E no fundo non se carecía de verdade ao facer tal suposición. A Xunta Superior de Santiago, composta na súa maioría por afervoados e decididos demócratas fillos da Galiza, viu un medio para reivindicar para ela a preponderancia e, nunha sesión acalorada, ouvindo a cada pouco os disparos da fusilaría e cañón das tropas que se batían, acordou guindarlle unha proclama ao país, cuxa síntese era: non queremos ser máis que galegos. Waldo Álvarez Insúa, El Eco de Galicia, A Habana, 27 de abril de 1884. Sete vidas para poder. Nen restos ficaban daquela formosa mocidade literaria que escrevera na súa bandeira pola mau de Antolín Faraldo, abaixo as regras, as escolas e os mestres, e que pelexaran bravamente en 1846, xa non polo rexente Espartero, senón pola independencia da Galiza. El Heraldo Gallego, 5 de abril de 1880. Que amor non sei se pa. Fixo brotar na cabeza de Faraldo a idea dunha nacionalidade galega e da caneta do redactor del Porvenir de Santiago aquelas frases en que lle chamaba a Madrid jaramelo en que constantemente pon a cabeza a algún pobo para ser decapitado, e comparaba o berro que debían dar os galegos co dos varsovianos contra os rusos. Amador Montenegro, A Monteira, marzo de 1890. Para poder amarte amarés. Artigo primeiro.
Decláranse nulos todos os actos do Goberno de Madrid desde o día 2 deste mes. Artigo 2. Todas as xuntas existentes na Galiza e as que se foren constituindo fican declaradas auxiliares desta superior. Artigo 5. Fica abolido o sistema tributario. Todo funcionario público ou cualquier persoa que infringir esta disposición a ser castigado co cuádruplo das cuantidades que perceber para alén da pena a que está suxeito polo artigo 19. Artigo 14. Todos os licenciados do Exército que residiren na Galiza se han organizar en batallóns que tomarán o nome de defensores do pobo. As xuntas ou consellos han dispolo preciso para que podan tomar as armas cando determinar esta xunta. Artigo 15. Os guardias civiles han formar un corpo intitulado Guías da Liberdade e han gozar do mesmo soldo que até o de agora. Han estar inmediatamente ás ordes do xeneral en xefe das tropas da Galiza. Artigo 19. Declárase traidora á causa nacional a todo aquel que directa ou indirectamente contrariar a revolución iniciada o día 2 na cidade de Lugo. Patria e liberdade. Santiago, 16 de abril de 1846. Pío Rodríguez Terraso, presidente. Por acordo da Xunta, Antolín de Faraldo, secretario. Eu non sei exactamente quen foi o autor desta definición, pero penso que é moi acertada de Antolín Faraldo como a alma e o nervio da revolución. Realmente é así, porque é un símbolo da súa xeración, que eu chamo xeración de 1846. Faraldo está educado e ten, digamos, no seu libro Na mesiña de noite, a historia de Galicia de Berea e Aguiar, que é un libro fundamental para entender o nacemento desta xeración. É outro deses libros que ás veces non se teñen en conta, porque partimos co marco que falábamos antes de 1840, el Berea e Aguiar cítase que existe ese libro, pero non se lee. Que lea o prólogo de Berea e Aguiar trase conta do que escribe despois Faraldo. E hai un gran motivo que é o mesmo que se produce en persoas como de la Sagra, que, por certo, fai unha definición de provincialismo, dun provincialismo digamos, máis ou menos de carácter liberal democrático, no ano 44, ¿no? Sobre a climatoloxía, a topografía, a historia, a lengua, eso constitúe a nacionalidade, en idade de la Sagra. Ano 44, ¿no? Bueno, todos eles, incluídos os da xeración do 46 e posteriormente a do 56 no Murguía e compañía, o seu propósito non é, digamos, unha actitude de enfrontamento con España, para entendernos. A actitude é que España recoñece a Galicia e que atende a Galicia polos méritos e polas necesidades que ten. Pero é, precisamente, a actitude hostil, continuada e persistente de España con respecto a Galicia o que provoca que todo ese pensamento se vaya acelerando máis contrariamente. Aquí hai fame, aquí hai migración, aquí hai moitos problemas de comunicación, de comercio, de industria, etc. E a non atención é o que provoca que cada vez, digamos, se convenza máis na necesidade do provincialismo. Isto é unha cuestión moi interesante que Castelao resumía con esa brillantez que tiña desa especie de aforismo, ¿no? Nos non somos separatistas, os separatistas son eles. Levantamento, insurrección, desobediencia, rebeldía, subversión. Subleváronse as máis das cidades do noroeste: Compostela, Lugo, Betanzos, Pontevedra, Vigo. Un exército de perto de 8.000 homes dispúxose á resistencia e por primeira vez ao berro de Galicia independente, borboriñado por Romero Ortiz e proclamado a voces en vibrantes programas polo ilustre escritor Antolín Faraldo, secretario da Xunta Central de Compostela. Gaceta de Galicia, 8 de setembro de 1893. Entre os moitos papéis que apareceron arrecunchados na morte de meu pai, encontramos un caderno manuscrito en verso de 63 páxinas feito aló polos anos 1847 e 1850, en que describe as mágoas pasadas polos dos amigos, así se intitula o folleto, nas súas aventuras para axudar ao movimento revolucionario iniciado en Lugo e cuxa xunta de goberno, daquela alma don Antolín Faraldo, residía en Compostela. Desde ali guindaron o célebre decreto de abril de 1846
declarando nulos todos os actos do goberno de Madrid desde o seguinte día. Xulio Ávila, Almanaque Gallego, Buenos Aires, setembro de 1901. Cando Faraldo chega a Santiago, el, digamos, país progresista, seguramente por reacción a seu pai, que era un conservador recoñecido de Betanzos, participa como estudiante en todo o movimento do provincialismo no contexto que lle favorece, que é a época da residencia de Espartero, ¿no? De 1840-43. Isto é un dato tamén moi interesante. É o progresismo que emportece as actividades culturais, jornalísticas, etc., desta xeración provincialista. Entón, o fío que tece, o que ganduxa progresismo con nacionalismo, con galeguismo, chamémoslle provincialismo, e tamén é moi continuado, porque a Ilustración, a guerra contra os franceses, e a Revolución de 1820, sempre é continuado. É moi raro, a diferencia, por exemplo, da historia catalana, o pouco frecuente, que sexan elementos do ámbito conservador os que asuman o galeguismo, o provincialismo. Sempre son elementos progresistas. Por tanto, Faraldo participa en todas as actividades que se organizan fundamentalmente alrededor da Academia Literaria, unha especie de asociación político-cultural, no, sociocultural, mellor dito. Ali fan, digamos, conferencias, fan teatro, fan debates, tamén se reunían para debater cousas. E Faraldo aí xoga un papel bastante determinante. Despois hai outra faceta que é a xornalística. El Recreo Compostelano con Antonio Naya Mosquera é moi importante, porque aí Faraldo comeza, digamos, a producir os seus artigos que empezan a madurar, digamos, apunta por onde queren ir. Como digo, é unha continuidade de Verea Guiar. E isto despois resulta en tres feitos. O primeiro, cando se crea a Diputación Arqueológica Gallega en 1843, o seu presidente é Verea Guiar e o secretario Neira de Mosquera. Pero nese mesmo ano Neira de Mosquera marcha a Madrid. Quien asume a secretaría é Antonín Faraldo. Por lo tanto, Faraldo, Verea Guiar, man a man. O segundo feito, a publicación del Porvenir. Xa cae o goberno de Espartero, hai unha represión en canto a liberdade de imprenta, de opinión, etc., pero aparece el Porvenir. E aí publica un texto fundamental, Nuestra bandera literaria, que é a que contestará Ramón de la Sagra de París falando da anarquía literaria. Este texto é moi interesante porque Faraldo adianta varias, digamos, oposicións ou dicotomías. Entón, poderíamos, de alguma maneira, resumilo do seguinte xeito. Sería, por un lado, atlantismo fronte a mediterraneismo. Isto ten a súa importancia porque distingue a historia de España da historia de Galicia. Ustedes son do Mediterráneo, ustedes son fenicios, ustedes son moros. Non somos atlánticos, somos povos celtas, somos povos nórdicos, frontes do sur. E este no contexto en que a ilustración francesa tardía, Montesquieu, por exemplo, e logo outros, algúns ilustrados alemáns, determinaban que os povos do norte eran superiores aos povos do sur. Porque pensaban que os povos do sur, fundamentalmente pola súa climatoloxía, eran povos debiluchos. Galicia, por tanto, pertence aos povos do norte, entón somos un povo superior aos mediterráneos, pero tamén o celtismo, porque o celtismo é un tema de moda. En 1805, por exemplo, ou 6, créase a Academia Céltica de Francia, que encarga a Napoleón para descubrir o pasado, digamos, máis honorable da historia francesa, non? A resistencia dos galos fronte a Roma. Entón, ten a súa explicación todo, decir, as cousas non cabraron porque sí. Pero isto é o que temos que unir a idea da construción da identidade. Porque eles saben que hai castros, pero utilizan os castros para construir unha identidade que é a do povo do norte. Isto é interesante do asunto, non solamente que eles digan, oye, que hai un castro de pedra aí tirada que ten círculo, non. É a interpretación que eles fan. Nos somos celtas, estamos unidos ao povo do norte, non temos nada que ver con España. Un punto moi interesante. Despois está o romanticismo clasicismo, que tamén aparece no artigo de Nuestra bandera literaria. E logo tamén europeísmo, africanismo. Un pouco relacionado co que falábamos antes, pero non exactamente o mesmo. Agora o que se reclama é que a, digamos, orientación lóxica de Galicia é Europa. A orientación lóxica de Andalucía é África. Isto é moi interesante tamén, non? Sobre todo pola trascendencia que terá no pensamento nacionalista posterior.
E o terceiro feito é a experiencia da revolución. Porque xa non é escribir informal, é sentarse nunha mesa a tomar decisións político-militares, non? E Faraldo é o secretario. Todos sabemos que nunha asociación os que teñen o peso é o presidente e o secretario, ou a presidente e a secretaria. Entón, esa experiencia que ele ten aí determina, porque ele vai a escribir o famoso manifesto da Xunta Revolucionaria no 46, 15 de abril, creo que cando se constituye, se non recordo mal. O día no que abandonen esta terra e o seu sorriso afogue no fondo mar, que as súas leis marchen con eles pro inferno e ali descansen en paz. Galiza, arrastando ata aquí unha existencia vergoñenta, convertida nunha verdadeira colonia da corte, vai ser erguer da súa humillazón e abatimento. Manifesto do 16 de abril de 1846. Cas súas costas non poden co seu peso, e do seu peito non te ha saído a voz. Para a desgraza das nosas labrejas, o 1845 da fame da peste da pataca foi xusto cando o Estado español lles impuxo un terrible sistema tributario, a famosa reforma de Monsantillán. Quer dizer, os labradores galegos ian ter que vender unha parte das colleitas e exporse ás flutuacións do mercado para lles pagar os impostos a Madrid. Para máis, sen seren propietarios reais das terras, só foreiros. A reforma duplicou a cantidade que o territorio galego lle achegaba a España como tributo, para escándalo tamén da nosa enjanida clase media. Sitio máis tranquilo, no que poder respirar algo mellor. Por riba, a nosa representación política reducíase á 10ª parte. A reforma da lei electoral que abriu en marzo de 1846, un mes antes do orzamento, provocaba que o número de galegos con direito a voto pasase dos 79.717 do ano 1837 a só 7.531, a maior redución de todo o territorio español. Calcúlase que a Galiza tiña 1,5 millón de habitantes nese momento. En 1845 tamén se aproba a Lei de Ayuntamientos e Diputaciones, en xaneiro, que implica máis unha inxerencia agresiva do Estado español nas institucións locais e tradicionais do país. Con ela, Madrid reservaba o seu direito a nomear a dedo os alcaides das vilas capitais de Bisbarra, como xa viña facendo cos das 7 cidades. O resto dos rexedores establecíase que serían investidos polo gobernador español sen ningunha excepción. Esa lei complementouse con outra en abril de 1845, que describía a figura do jefe político, autoridade local superior nomeada polo rei español para lidar cos nosos paisanos, quer dicer, ata de nacimento do cacique intermediario de toda a vida. Cumpre repararmos, por último, en que 1845 é precisamente o ano en que comeza a baja migratoria galega do XIX. Éxodo que, cando irlandés, constitúe un dos maiores da historia europea recente. A Galiza estaba perdida para o goberno. Juan do Porto. Reseña histórica de los últimos acontecimientos políticos de Galicia. Madrid, 1846. Cando se produce o levantamento, é un levantamento de carácter militar, lógicamente, que ten como principal objetivo condicionar o futuro casamento da raíña Isabel II. Vale? O que querían era alcanzar o poder e forzar o casamento de Isabel II co candidato liberal progresista. De feito, está por Pontevedra, ten unha reunión en Pontevedra con algún dos cargos, etc. Porque logo mandaron ao exilio. Entón, este é a primeira función, a primeiro objetivo, condicionar o casamento da raíña Isabel II e provocar un levantamento a nivel de todo o Estado para tomar o poder. Isto non se consigue porque non se suman o resto de cidades. Entón é cando se convoca o 15 de abril a Xunta de Goberno de Galicia, onde está Rodríguez Terrazo na presidencia e Faraldo na secretaría. Pero claro, hai xente que tamén di, bueno, foi cousa de Faraldo, pero que Faraldo, se é o secretario, ten que ser escollido polo resto. E Faraldo xa escribira en prensa o que escribira. É dicir, que o pensamento provincialista, digámoslo así, socialmente nesta elite, estaba aceptado. Si no, a que lle permite ser secretario? E como aproban un manifesto dese estilo? Enarboraron no frontis do Pazo Municipal o pendón da emancipación galega. Tetamansi Gastón, la Revolución Gallega de 1846. A Coruña, 1908. Cando eles toman o poder,
que eu creo que é un dos aspectos máis interesantes da Revolución do 46, quen dirixe o proceso é o sector civil, non o sector militar. Aí é o sector civil quen decide que se cree o Ejército Liberador de Galicia, que se divide en 2 mandos, con tales nomes, e que van realizar tales accións. É o sector civil quen lidera a revolución, que é infrecuente cos anteriores experiencias que eran fundamentalmente os mandos militares os que o mandaban. Entón, a partir de aí, no momento en que inicialmente foi unha cuestión del progresismo español, dun problema español sobre o casamento de Isabel II para condicionar o poder no futuro, acabou fundamentalmente a partir do 15 de abril sendo asumido polo poder civil galego, que ten a Antolín Faraldo como secretario. Todo unha noite se perdeu, todo unha noite se perdeu, todo unha noite se perdeu, todo unha noite se perdeu. Faraldo sentíase orgulloso ao considerar tanta xente boa e grave, de ciencia e de consello, metida no movimento. A Xunta traballou a rego. O Exército Libertador, dividido en 2 corpos, dispúñase para defender as portas da Galiza e tiña o capitán xeneral pechado na Coruña. Os estudantes formaron a lexión académica baixo o sanguento pendón de Río Seco. Algúns humanistas dos vellos colexios ollaban neles un fato de efebos prontos a morreren pola liberdade. Os nomes de Armodio e Aristoxitón, que se usan moito nas loxias masónicas, andaban en moitas bocas. Eu, despois de longas horas de ardente traballo, non podía dormir e alancaba polos soportais das rúas cavilando e soñando na miña traxedia, no meu amor, que foi tamén destrozado como a Revolución Galega, como a todo o que haré logo. Os camiños da vida, Otero Pedraio. Non son como estar de feira, non son 7-17, non me trates como un xoguete. Chegados a Compostela os perseguidos, sempre en retirada, apoderáronse das primeiras casas e foi tanto o seu pulo que Concha tivo que desistir do ataque. Camiño Novo, Cornes, Rapa da Folla, Hórreo, Sar, etc. foron outros tantos baluartes que deron a beira aos defensores da causa galega. El eco de Galicia, 24 de abril de 1892. E a experiencia portuguesa tamén é moi interesante. Tamén tería para outro capítulo, que é a relación entre os progresistas portugueses e galegos. Isto xa comeza eu teño datado dende finais do 18 e inicios do 19. É constante, sempre hai un cambio aí. Claro, a fronteira final non deixa de ser artificial. Cando en España gobernan os conservadores, pumba, pasan a Portugal para escaparse. É constante, os portugueses pase desigual. Entón, en Lisboa, por exemplo, estaba algún familiar, creo que era un libreiro, non me acordo se o apelido era Paz, de Francisco Añón. Tiña unha librería en Lisboa. Bueno, eles acaban ali en Lisboa e eu teño lido que Faraldo nesa época colabora nun xornal portugués titulado A Revolución de Setembro, creo que é. Bueno, el queda aí, logo cando perden os progresistas portugueses, pumba, vaya peniche castigado. El volve na segunda amnistía, na do 47. Hai 2 amnistías, outubro do 46 e a amnistía de febreiro do 47. Por que a segunda? Porque a segunda é a dos cargos dos órganos políticos, digamos. Falando cando volven viciados, pode comprobarlo nos arquivos da policía que están no Arquivo Histórico Provincial, por exemplo, de Pontevedra, como había, policía política existido xa de Fernando VII. E estaban controlados. Entón, por exemplo, eu teño lido algunhas crónicas de como recibían a determinados cargos, un que era Esteban Areal, que fora un membro da Xunta de Tui. Entón hai un parte. Recibieron con bombas de Palenque, dixéronse vivas a non sei que, como os informes policiais, ¿no? Hostia, esto es 200 anos atrás. Entonces estaban viciados. Faraldo escribe en un xornal que es el boletín, non me acordo como era, boletín comercial ou mercantil e industrial da Coruña. Escribe un só artigo titulado Impresiones de Lisboa, se non recordo mal. Pero cando chega o 48 hai un intento, digamos, de adhesión á Revolución do 48 francesa, pero inmediatamente fracasa. Pero quen vai a cadea? Manuel Ortiz, José María Santos, é dicir, todos os líderes do provincialismo do 46 xa estaban fichados, pumba.
métenos na cadea, en pouco tempo soltanos porque non lles de tempo a facer absolutamente nada, xa fora unha especie de medida preventiva de Narváez, pero ao sair, onde coño van toda esta xente? Isto é un dato que a mí me interesa moito. A Madrid. Pero por que van a Madrid? Porque van buscar traballo? Non, é un exilio interior. Eu teño clarísimo. Allá está Romero Ortiz, allá está Rúa Figueroa, está Antolín Faraldo, todos os que de alguma maneira participaron de maneira activa no 46 acaban marchando a Madrid. Que marche un, bueno, pues podes entenderlo, pero que marchen todos, é chamativo, ¿no? El chega a Madrid, el publica un xornal titulado L'Europa, participa nun acto moi interesante de 1853 que os progresistas, demócratas e republicanos galegos, porque xa estamos na fase en que aparece el Partido Demócrata, que é a versión republicana del Partido Progresista. Bueno, pues no 53 aparece Ruiz Pons, Eduardo Chao, Antolín Faraldo, Romero Ortiz, Arias Uría, todos os que de alguma maneira tuvieron algún tipo de relación no 46 e despois en Madrid, convocando un acto contra a situación de fame que padece Galicia. Famosa fame do 53, a gran fame de Galicia. Sí. E organiza un acto. E todo esta comisión organizadora. Están todos estes nomes, todos. Por certo, Eduardo Chao é un dos que citan El Porvenir xunto a Colmeiro, o economista, e a Ramón de la Sagra como as tres cabezas máis lúcidas de Galicia. Isto tamén é moi interesante, 46. Sí. Bueno, aí está Faraldo, no 53. Despois ele acaba en Granada. Non se sabe ainda o motivo, por qué. Pero sospeito, a miña suposición, que é por un tema amoroso. El xa colabora nun xornal de Granada, ¿no? Que está dirixido ás mulleres. Non me acordo como se titula, da igual. Era un tipo de xornal desto de recreo de para mulleres. E claro, anda así moitas voltas. Se este vai a Madrid, en Madrid onde está, digamos, a pana, onde se reparte o bacalao, este tío que arrastra todo ese poder, digamos, simbólico do que foi 46 en Galicia, por que se vai a Granada, non? Despois de darlle moitas voltas. E hai aí dúas cousas. Hai un traballo de historiador de Betanzos, non sei agora o nome, Mexide Pardo, creo que se apunta nesa dirección. E eu despois atopei ese dato, de que ele escribe nunha prensa de mulleres. Bueno, que pinta un home escribindo en prensa de mulleres? Quen lle pide ese artigo, ¿no? Entón, parece a mí que podía ser unha hipótese posible, ¿no? Traballar por esa vía. Despois el morre e a súa tumba nunca se encontrou, sabes? Sei que no seu momento houveron intentos de buscala, pero que sí que é unha xustiza que no Panteón de Galegos Ilustres non aparece o nome de Faraldo, ainda que fose de maneira simbólica. Que importa, meu ben, que importa, se non... Malia a derrota, cumpriuse o desexo que os revolucionarios expresaran no encabezado dos seus primeiros decretos. Infundirlle ao pobo galego a seguranza de que coa Revolución do 46 se inaugura a segunda época da súa historia. O 26 de abril do 47 fundase o Liceo da Juventud, non é unha data calquera. A banquete de Conso celébrase no 56, 10º aniversario. La Oliva publica a primeira homenaxe pública no 56, dedica a portada inteira aos mártires. Justo ano seguinte, a data de fundación do Liceo de la Juventud, que é onde a escola externa, digamos, da xeración de Rosalía, Murguía, Pondal, é o 26 de abril, a data dos fusilamentos. O banquete de Conso é polo 10º aniversario. É dicir, hai unha conciencia. Aí nese momento tamén conseguen que se aprobe a pensión ás familias dos fusilados no 56 co goberno dos progresistas e que se levante un monumento aos mártires en Santiago de Compostela, cousa que nunca se fixo, por exemplo. Pero eso está aprobado, nunhas actas do Parlamento Español, dándolle, non me acordo a cantidad, aparece todo, hai unha comisión e apróbase. Bueno, que sucede despois para que haxa un certo silencio alrededor disto? Bueno, creo que a explicación está en los precursores de Murguía. Ele incluye a Faraldo, pono como gran precursor, pero digamos que a fundación e os representantes
do regionalismo e a xeración de Murguía, non a deles. Bueno, Murguía quere colocar unha medalla a sí mesmo e a súa xeración de que eles son os que sitúan a Galicia no mapa como referencia nacional, como teorización nacional, etcétera, etcétera. Entón, eu creo que aí operou Murguía no sentido de certo ocultamento. Isto tampouco sabe moita xente. Pero Compañel é quen imprime a revolución. O único exemplar. O único exemplar. Eso sabe dos talleres de Compañel. E eu creo que é o propio Compañel Juan. Porque xa ten ese momento 16 anos. E ele xa está traballando aí activamente. Pero que pouca xente sabe é que este home, que despois edita Cantares Gallegos, que polo que todo mundo coñece, publica o primeiro xornal obreiro da historia de España, con un título moi rotundo, El eco de la clase obrera, 1855. Desde o comezo, existía un debate no galeguismo á hora de reivindicar os fusilados en Carral, xa que ao cabo pertencían á parte militar liberal española do movimento. Efectivamente, son mártires do martirilosio progresista español. Todos os que morren, todos os que son fusilados, son militares de orixe española. Bueno, eu creo que aí hai un debate fundamentado entre Viceto e La Oliva, entre, digamos, os Chao e Viceto, en que Viceto di que non hai nada que celebrar porque os mortos son españois. E os outros fan outra interpretación, priorizando, isto non o podemos negar, que morreron por ser progresistas, é dicir, eran progresistas españoles, pero eso que poñen por diante que morreron pola liberdade española, pero liberdade, digámoslo así, despois engádenlle este posterior, pero que actuaron en Galicia. Pumba, ¿no? A Murguía está aí, porque Murguía escribe un artigo nese número especial de La Oliva, recordando a famosa escena en que un soldado que leva a seu pai dentro da farmacia e morre nos brazos do pai e ele entón sinte a chamada do compromiso e tal. Bueno, porque non, desencambia un artigo moi tal. E tamén a época que falábamos antes desa rivalidade entre a interpretación españolista, digamos así, e a interpretación nacionalista. Vale? Están aí rivalizando. Cando xa non hai dúda de que Murguía é o patriarca do galeguismo, finais do XIX, é cando retoman o tema da estatua. E é o que che comentaba antes da Liga Gallega e a posterior a través de Revista Gallega de Galo Salinas, do grupo da Cova Céltica da Coruña, cando desenvolven o plan para levantar a estatua. Pero eu creo que ten moito que ver Murguía nesa necesidade de primeiro deixar claro que o resurdimento de Galicia é obra del e da súa xeración, non dos anteriores. E unha vez que eso está claro, que os precursores ten o objetivo dos precursores é isto, que, bueno, aquí non veñan os novos e me veña Pardo Bazán a decir que é o resurdimento de Galicia porque vou dicir eu. Ese é o objetivo de Murguía con ese libro. Unha vez que eso queda claro, pumba, a estatua. É un símbolo, ¿no? A mí que me parece flipante como despois das irmandades, fundamentalmente, do Partido Galeguista, foi desaparecendo da memoria, ¿no? O que significou o 46. Como que deixamos, estamos sobrados da historia. Comezábamos o programa recordando a censura aos actos de Vía Galega en lembranza da Revolución do 46. Non resulta unha novidade. Apenas unha semana antes, o PP pedía en Lugo borrar un mural conmemorativo dela realizado polas compañeiras do Madia Leva. En 2010, a Guardia Civil identificou a Eito e sancionou a xente que acudiu a outro acto de lembranza en Carral que legalmente organizara a causa Galiza. De facto, unha das acusacións contra 9 independentistas galegos da Operación Jaro é a de organizar homenaxes á Revolución Galega do 46. Por iso, desde Galiza Libre, queremos acabar enviándolles unha mensaxe a eles, aos silenciadores do regime español do 78. Xa coñecemos as vosas prohibicións, as vosas multas, as vosas montaxes mediáticas e xudiciais. Xa coñecemos a vosa condena ao ostracismo laboral e económico. Xa coñecemos as vosas comisarías, as vosas porras, os vosos cárceres afastados, as vosas torturas. Recebemos a lembranza do xenocidio republicano das nosas avós rebeldes.
E por iso non vos temos medo. Por iso sabemos o moito que vos doi, que 173 anos despois sigamos a berrar que queremos ser só galegas e galegos. Porque sodes uns imperialistas fracasados. Mirote de fronte, un querote entre dentes. Bástame un instante para seguir contigo adiante. Ás veces sítome valente, pois parece suficiente que sexamos diferentes, mais xuntas ingobernables. As ganas de apertarte, non hai dispersión que as fre, ni unha opción ceder, por moito que nos disparen. Non existen normas das que queren impoñer, que a arte de querer se sostén na liberdade. Ir de viaxe a Cuba e a ti que irás chegar. Se un día nos encerran, lembrarei eses momentos, o reflexo nos teus ollos do poder popular. Os corazóns conectarán entre as celas de illamento. Sendeiros paralelos pero que sexan distintos. Andar sempre no mesmo xa non lle vexo sentido. Aínda que nos separemos, seguro que coincidimos. Cruzarémonos nas rúas porque sobran os motivos. Somos forza e rabia, somos pura alegría. Se esquecemos a tenrura, pechase toda a saída. Chegamos ata aquí grazas á mesma utopía, que neste mundo amar é alegar a rebeldía. Non mires cara arriba que aínda que vai a chover, se ao final imos ser cinzas a voce que imos arder. Que manter a chama viva non sexa cuestión de fe, deitarse o tu carón